O rugby é considerado unha escola de valores no deporte. A corrección, humildade e compañeirismo son algunhas das regras que o rexen a pesar da súa dureza. Ensinar estas e outras cousas positivas aos nenos é un dos obxectivos do Muralla Rugby Club de Lugo, que este sábado organiza a sexta concentración de rugby base na que participarán 400 xogadores de toda Galicia. Todo o que faga o Muralla Rugby, co que xa vimos colaborando no ano 2018 con esa colaboración de 6.000 euros que fai a institución, pois creo que é positivo, porque, como dixen sempre, no deporte vamos a apostar por aqueles proxectos nos que se mova a canteira, nos que se aposte por a xente nova e, ademais, neste caso, nos que aposten claramente polo deporte femenino. A xornada consistirá na celebración de distintos encontros segundo a categoría dos participantes e non haberá marcadores, para fomentar así o compañeirismo. Ao rematar, os nenos gozarán dun especial terceiro tempo. Unha vez que acabe todos os partidos, pois repartiránse uns pequenos agasallos para os rapaces, convidarémolos a unha comida no Pazo de Feiras e Congresos abaixo e despois disfrutaremos das atraccións de Xuvenlugo, ali farémonos todos cativos, todos de novo. O Muralla Rugby Club aumentou nun 800% a práctica deste deporte en Lugo desde que abriu a súa escola. Non se trata só de formar deportistas e desde o punto de vista deportivo, sino tamén de formar persoas críticas e solidarias. O deporte é tamén a posibilidade de promocionar a nosa cidade. Unha cidade que será o referente nas categorías inferiores do rugby galego, alo menos por un día.